Comeza un novo día no Xurés. Benvidos ao CEIP Plurilingüe de Xurés. Na etapa de educación infantil emprégase a metodoloxía de traballo por proxectos, partindo do desinterés do alumnado e do medio vivenciado. Ademais, realízase estimulación motórica tanto na aula como no espacio de psicomotricidade. Somos un centro plurilingüe con auxiliar de conversa nativo. Tamén contamos coa iniciativa de plurinfantil para os máis cativos e cativas. O centro, nos cursos de quinto e sexto de primaria, conta co programa Edisgal, no que o alumnado conta con un equipo convertible en vez de libro de texto físico. Coa iniciativa de Plan B, foméntase a biblioteca escolar e o hábito lector. Ademais, contamos coa biblioteca creativa e Digicraft para iniciar o alumnado na robótica e programación. Tamén contamos coa radio na Biblio Xurés. A través do Plan Proxecta desenvolvemos anualmente proxectos documentais nos que participa toda a comunidade educativa e outras institucións. Ademais, pertencemos ao Club de Ciencias e empregamos o método científico nos proxectos que desenvolvemos. O Departamento de Orientación está formado por orientador, mestre de pedagogía terapéutica e de edición e linguaxe. Ademais, o centro conta con auxiliar técnico educativo, cuidadora. Pertencentes á iniciativa ARCO, o centro conta co mestre de apoio para o alumnado. Coa iniciativa de contratos programa fomentamos a convivencia, igualdade e inclusión, ademais de ofrecer tempos de lecer diferentes e positivos. Conta cun comedor escolar educativo, con menús supervisados pola Consellería de Sanidade e menús adaptados ás necesidades nutricionais do alumnado. A través das iniciativas de Ecogranxa e Porto do Xurés, o alumnado aprende o respecto e cuidado pola natureza no enclave do Parque Natural da Serra do Xurés. A AMPA do centro colabora nas propostas do centro e oferta actividades fora do horario escolar para o alumnado. Ven para o Xurés. ¡Anímate!